Lingua proletaria do meu pobo, eu falo porque sí, porque quero, porque me gosta, me peta e dá magaña, porque me sai de dentro, alá do fondo dunha tristura aceda que me abrangue ao ver tantos patufos desleigados, pequenos mequetrefes en raíces, que ao por a garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros. Falar a fala nai, a fala dos avós que temos mortos e ser, co rostro erguido, mariñeiros, labregos do linguaxe, remo e arado, pro e rella sempre. O simple feito de que eu este aquí facendo rap en galego, impartindo en galego, achega moitísimo, non? Lavando de alto conexión facemos para levantar esta nación. Había xente que non sabía que era a regueifa e sabía que era o rap que nos queda pois a moitos miles de quilómetros de aquí. No momento que seas capaz de improvisar unha cousa encorsetada como pode ser unha cuarteta ou un pase unha copla, rapear despois e facer ritmos. A nosa primeira tarefa era intentar que a xente non perdera esta modalidade poética de tipo oral improvisado e ao mesmo tempo que se practicara un pouco máis o idioma, non? Estamos aquí reunidos. Onte foi un moi mal día, pero para olvidalo hoxe canto con alegría. Unha vez que os pos a improvisar en galego, fálanno ben, porque hai talento nesta xente nova, ademais teñen unha creatividade enorme. Onte cei un peixiño caruncho ten consistencia. Non oín, non oín. Que me chamache transatlántico? Rap en galego traemos, facemos, vemos a cultura que temos xa dende nenos pequenos. Regueifando, Pinto Luis, como é? E a tu vega, e decimos ben falado e aí está. Ben falado. De que cor é un pito? Amarelo. Son moi doces, de cores, e os nenos debecedes por eles. Caramelos. Ves como sabes? O rap e a regueifa non son o mesmo, pero os dous precisan capacidade de improvisación. Os mozos da Coruña están tratando de aprender esta técnica e cando a xente da Coruña se pon nalgo, asombra o mundo e non é falar por falar. Recursos no cantigueiro non lle han de faltar. A auga do faro da Coruña, a auga do lindo beber, quen amores ten ao lonxe, máis lle valera nos ter. A Coruña é unha cidade alegre e cando un está lonxe ten suidade dela. É unha cidade con autoestima. Dice que Galicia non ten autoestima, pero hai autoestima por todas partes. Viva a Coruña, viva Lugo, viva Ourense e Pontevedra, viva a gaitiña galega, viva sempre a nosa terra. Abur.